centro, pero como habías dicho que veníais por... Sí, veníamos caminando. Y es muy agradable, claro. Sí, por lo menos sobre todo en lo que es la atención psicológica que se necesita. Porque es como, no sé, como unos sitios... Como muy cerrados. Sí, Sí, claro. claro. Son muy puntuales, Sí. para que tampoco tengan que permanecer en espera. Ya las marcas, tiempo. digamos, de contexto. Sí, Entonces, sí. por lo menos que sea... Entonces aquí es donde hacemos... Pues moi... Ás veces xurde o tema de nun momentiño falamos, non? Vamos surdindo tamén esa iniciativa. Incluso plantear un acceso independiente, Sí. pero por isto que estás dicindo E penso que está moi ben así, preferimos, claro. pues, O que máis necesitan as víctimas é ter un traballo, porque non só o conserxe, pero non sabes que ves aquí, porque ti podes esperar aí, pero a moi... Pois bos días, estamos hoxe aquí no Concello de Lalín, en concreto nas instalacións do CIM do Concello. Os CIMs en xeral hai 82 en toda a Comunidade Autónoma de Galicia e son unha mostra clara da colaboración que mantén a Consellería de Igualdade con todos os concellos da nosa Comunidade Autónoma na loita contra a violencia de xénero e na prevención e a sensibilización nesta materia. Os CIMs fan unha labor magnífica, hasta hoxe aquí connosco parte do persoal do CIN, a propia directora, un técnico de igualdade. Eu sempre digo que realmente os CIN non son as instalacións, non son as infraestructuras, senón que ese conxunto de persoas que desperdigadas por todo o territorio, psicólogos, técnicos de igualdade, asistentes e asesores xurídicos, que fan esa labor de cercanía con todas as mulleres en Galicia, fan labor, por suposto, de información, de sensibilización, pero tamén de asesoramento tanto en materia xurídica como en materia psicolóxica, fan acompañamento ás víctimas nos momentos peores e máis sensibles no proceso xudicial e nas dependencias policiales. Como digo, temos 82 en toda Galicia, pero que dan servicio a 262 concellos. A Xunta de Galicia investimos cada ano cerca de 4 millóns de euros en colaborar na financiación destes CIMs. En concreto, no Concello de Lalín financiamos con 100.000 euros este centro de información á muller, polo tanto, eu solamente felicitar, por suposto, a directora e os técnicos deste Concello que día a día están aí a carón das mulleres e tamén, por suposto, os restantes profesionais en toda Galicia, porque temos un magnífico sistema de loita contra a violencia de xénero que froito precisamente da colaboración tan estreita que se dá entre o propio Goberno autonómico, os concellos da Comunidade Autónoma e tamén as distintas entidades sociais que dan ese servicio moi cercano ás mulleres en toda Galicia. Polo tanto, a miña noraboa, estou desexando coñecer de primeira man o propio centro e os servicios que prestan ás mulleres.